A Concellería de Cultura nollesa deseñou un amplo e variado programa de actividades para estas datas de Nadal. A maioría delas estarán dirixidas aos máis pequenos da casa, tratando de conciliar a vida familiar e laboral. Como ben se ve, está enfocada para os rapaces, para unha vida familiar, como non podía ser de outra forma no Nadal, esperando que disfruten todos destas actividades. Tamén quería destacar o alumeado público, que se pon o alumeado de Navidad deste ano, que con retoques con respecto ao ano pasado foronse aumentando as zonas, digamos, de especial decoración. O ano pasado empezamos ca Rúa Cantón, calle Comercio, perdón, que, bueno, pois este ano hai un número menor de bolas porque se poñen en outras calles tamén distintas, ademais de o propio calle Curro facer tamén unha decoración especial. Cárgase un pouquiño máis a que xa existente, pero a idea do ano pasado de empezar foi ir pouquiño a pouco facer unha decoración especial en cada rúa, non? Obradoiros, teatro, cine ou música terán tamén o seu protagonismo, destacando o Festival Benéfico de Cáritas e Cruz Vermella, previsto para o sábado 16, ou os concertos do Coro Infantil e Xuvenil Cantábile da Coruña o domingo 17 e da Banda de Música Municipal, acompañada do Coro do IES Virxe do Mar, previsto para o venres 22. Apartado especial terá tamén a cabalgata, que sairá este ano ás 6 da tarde. Dende o Concello anímase aos veciños a participar na comitiva.